Querían que estivéramos na casa, querían que ficáramos caladas e que 8 de marzo que ficara reducido a unha data de conmemoración institucional, a unha conmemoración hipócrita por parte das institucións que vulneran os nosos dereitos, que nos discriminan e que nos machacan. Pois van ter que roernos. Aquí están as mulleres combativas. Esta é a xornada que nos queríamos. Unha xornada de denuncia, unha xornada de movilización e de combate, porque as mulleres non imos permitir máis ataques aos nosos dereitos. Compañeiras, unha vez máis e con todo o vento en contra, demostramos a capacidade e a movilización das mulleres galegas. E por primeira vez, posiblemente moitos anos da nosa historia, somos punteiras dese Estado español que nos oprime, desas señoras burguesas que en moitos casos, a través dos seus curanzos de poder, querían machacarnos e querían reducir oito de marzo a un cartazo na falta. Nunha parede dunha institución. Hoxe as mulleres estamos en folga. Hoxe as mulleres estamos na rúa, porque non imos permitir que sexamos nas as que pagamos a crise. Con noso lombo, con noso traballo de balde, limpando, cuidando, curando. Porque cuidar a quen cuida debe ser un imperativo legal. Porque somos a metade do país. Porque esa metade nos pertence. Paramos para exixir xustiza. Isto acaba de comezar. O futuro é noso. Viva a FIGA, viva o feminismo de clase combativo e viva a loita das mulleres.